Só centran única e exclusivamente a investigación, o que eles chaman a investigación, só a centran nas certificacións que fixo a extécnico de igualdade, cando o problema non ven por aí. Todos sabemos que o problema non ven por aí. A raíz do problema é a queixa das mulleres por o trato que recibiron por parte tanto da Concelleira de Igualdade como do señor alcalde, que se queixaron que se colaron nunha reunión sen estar convidados, de malas formas, e tamén do tratamento que lle daba a psicólogo nas sesións que tiñan con ela. E iso está todo sen investigar. Para o BNG, o equipo de goberno minte cando di que este grupo de mulleres non tivo ningún tipo de relación coa psicóloga do CIN, como tamén o fai cando di que a extécnica de igualdade non estaba adscrita a este servizo municipal. Segundo eles, tanto o alcalde como a edil de igualdade engánanse cando acusan os grupos da oposición de usar este asunto con fins electoralistas, cando é totalmente o contrario. Que haberá máis electoralismo que o que fixeron eles a semana pasada saindo precisamente nesa rolda, intentando lavar a súa imaxen, acusando a oposición precisamente do que fan eles cando son xuiz e parte. Non se sostén por ningún lado, non tiñan nada en firme para sair nesa rolda e o que están facendo electoralismo precisamente son eles. Ademais, tuvemos que oír ao señor alcalde apelando á oposición que tiña que pedir disculpas. Disculpas por qué, me pregunto eu, ou nos preguntamos por que temos que pedir disculpas cando non hai ningunha resolución nin de carácter administrativo nin de carácter penal que caia para ningún lado, non habendo ningún tipo de resolución, por que temos que pedir disculpas. E ademais, cando eles mesmos non quixeron abrir a investigación sobre o que é verdadeiramente a raíz do problema, non sobre algo que agora inventaron eles e que está no aire, que, por certo, do que ninguén se queixou. Por esta razón, dende o BNG apelan á seriedade e ao rigor que ten que ter toda persoa que exerza a función pública, e máis nun asunto como este, cando se está a tratar algo tan sensible que afecta a un grupo de mulleres en situación de máxima vulnerabilidade.